A Praza de Abastos é un dos lugares de referencia de Santiago e con tal motivo os alumnos da Escola de Arte e Deseño Mestre Mateo organizaron un concurso para deseñar as bolsas que se distribúen coa compra neste espazo da cidade. Vostedes poderán votar a mellor proposta ata o 15 de xuño. A Praza de Abastos de Santiago convértese por un tempo nun espazo de arte. Nunha das súas casetas podemos ver as diferentes propostas que os alumnos da Escola de Arte e Deseño Mestre Mateo fixeron para ilustrar as bolsas que se dan na praza cando un cliente realiza a súa compra. Basándome un poco en las portadas de cada nave de la Plaza de Abastos y poniendo pues cada uno de los colores y formas de las verduras, de los pescados y de las carnes, y más o menos pues así conjuntándolo todo un poquito pues hice un diseño. Bastante colorista, pero que pretendiera que destacasen sobre todo os produtos que se venden na praza. Co lema de leva a praza para a casa, por eso o modelo porta o que digamos que a fachada da propia praza. Este original concurso pretende rediseñar as bolsas de plástico empregadas no mercado, unha encomenda que en algúns casos non foi doada para os alumnos. Al principio era difícil porque empezamos a complicarnos mucho, pero luego nos dimos cuenta que había que simplificar para llamar la atención y que se viese que era de la plaza. Entonces, como estamos en el primer curso, nos ha costado un pouco, pero bien. A miña proposta é basada tamén nos produtos do mercado, darlle un toque máis novo, máis innovador para chamar a atención da xente tamén, pois que veña máis ao mercado e bueno, intentar eso, darlle máis vida, non? Máis movimento. E nada, produtos, o mercado e un pouco de color. Os traballos permanecerán expostos dende hoxe e ata o 15 de xuño no horario de apertura do mercado. Durante eses días, quen o desese poderá votar polo seu modelo de bolsa favorito, depositando únicamente nunha urna xigante o seu ticket de compra co nome e o número de teléfono. O premio por traballo máis votado será dun vale de compra na Praza de Abastos por valor de 400 euros, a mesma cantidade que se vai sortear entre os que se animen a votar.